Chama GX. Non digas chama GX. Bueno, sabemos que con isto vai arder Troia. Pois non, non é correcto dicir chama GX, porque o nome da letra é Xe. Xe, xe. Xe, non xe. Porque o nome da letra é Xe e non X. A Academia Galega pone o clariño no seu dicionario. Entrada incorrecta. É claro, chama GX queda un pouco raro, non? Entón, que facemos agora? Pois darlle unha reviravolta á frase. Tes un de elixir. Chámalle como queiras, chámalle como chipete, chámalle como chisaia de... chámalle como chisaia de dentro... Apuntamento lusófono! En portugués, a letra X chámase xix. E se vas a unha clase de matemáticas alí, isto leríase xix ao cuadrado. Pois ben, nós, cas nosas matemáticas, teríamos que facer algo similar. Nada de x ao cuadrado. O correcto sería x ao cuadrado. E tampouco valería poñerlle un x á quiniela, senón un x. Dígocho eu.